o arcebispo Antonio de Monroy, monxe dominico de orixe mexicana, chega a Santiago en 1685 e con el difúndese amplamente o culto á Virxe de Guadalupe. No Museo Catedral atopámonos cunha representación desta Virxe, un óleo sobre táboa que data de 1690 e caracterízase por presentar un modelo iconográfico que rematou por facerse habitual na Galicia barroca. A Virxe illada atópase coroada, con raios solares e nubes, túnica e manto. Tamén no museo exponse a obra Aparicións da Nosa Señora de Guadalupe, de 1770, doazón do cóengo José Manuel Losada. Trátase dun pequeno cobre asinado por Juan Patricio Morlete, de gran calidade pictórica. A imaxe da Virxe Aparecida, ocupando o centro da escena, complétase con anxos e orlas decorativas que anticipan a estética rococó e que enmarcan medallóns nos que se representan as aparicións guadalupeñas o indio Juan Diego en 1531. Estes exemplos sinalan como a imaxe da Virxe de Guadalupe funcionaba como símbolo dunha cohesión social entre os continentes americano e europeo cando moitas destas representacións cruzaron o Atlántico, enchendo moitos templos da Península Ibérica.